Eu, a verdade que non estou aquí para dar consellos, nin creo que poda, nin tampouco para exercer de profeta, non? Pero eu creo que se o PSOE ou se o PSDG intenta competir co Partido Popular e coa Xunta de Feijóo adiantando pola dereita, creo que non é unha gran estrategia. Señor Bernardo Fernández, escoitando a vostede, eu pregúntome, vostede podría estar en contra da propia moratoria da Xunta de Galicia. Cantos máis parques eólicos mellor, máis produción, teóricamente, seguindo a súa curiosa visión do mercado, iso vai producir automáticamente, linealmente, unha baixada do prezo da luz, se aumenta a produción, cosa que efectivamente nunca sucede, porque o mercado evidentemente non obedece a esas lóxicas cando está cruzado por outras monopolísticas. Eu non dixen en ningún caso eólica si ou eólica non. Eu creo que non estamos falando dunha cuestión de branco ou negro, estamos falando de cal é o modelo, como se vai a explotar a enerxía eólica en Galicia. Expusen un modelo alternativo que é o dos cataláns. Novos parques eólicos con consenso, por suposto, con participación, con información pública e cunha participación do 20% dos antigos propietarios das zonas onde se van a sentar. E non simplemente o negocio duns poucos, que é como está agora mesmo acontecendo. Por suposto, nos dicimos que eólica sí, pero non así. E ese foi, ademais, o eslogan que se levou á manifestación de Compostela. Fagamos unha instalación eólica que teña un retorno social. Democraticemos o acceso aos beneficios creados pola enerxía eólica e así conseguiremos que a xente non este en contra. Que vostedes están expropiando terreos rústicos de monte a 5 euros o metro cadrado para que teña un beneficio inmenso. Non é eólica sí ou eólica non. Estamos propoñendo un sistema, outro modelo de explotación deste recurso. Exiximos para nós, cando menos, o mesmo que exiximos cataláns para si mesmos.